Ola a todos, somos os alumnos de segundo e imos falar de Maruxa Maio. Eu son Ana María Gómez González, pero case todo o mundo me coñece polo meu nome artístico, Maruxa Maio. Son pintora surrealista e moitas cousas máis. Para comenzar, son muller e son galega. Nacín en Viveiro, Lugo, un 5 de xaneiro de 1902 ou 1909, que máis ten a data 2. A nosa familia movise dunha vila a outra, así que de pequena vivín en moitos lugares. Tui Corcubín, Áviles. Aquelas paisaxes mariñas enfrentábanse o mesmo que os mercados, con froitos do mar e da terra. Fun á Escola de Belas Artes de San Fernando en Madrid en 1922, onde paisei a chave nada do ano. Aquilo serviume moito no meu traballo posterior. Ali atopei outros alumnos como min e fixen moitos amigos. Salvador Dalí era un deles. Moito temos rido xuntos. Se nos obrigaban a levar sombreiro, pois foran con eles. Pasábamolo en grande, con Concha Mestem e Federico García Lorca, facendo falcatruadas por Madrid. Comezou a colaborar en revistas e moitas zona e expoño por primeira vez grazas a Ortega y Gasset. Son anos de moito traballo e festas e iso vese nos meus cadros. Pintou as verbenas de Madrid e tamén traballos para a Deputación de Lugo. Como artista non teño límites, así que tamén fago fotografía e escenografía teatral. Colaboro con Rafael Alberti e coa Escola de Vallecas e fago moitos amigos e amigas. Encántame
o deporte tamén. En 1963, gracias a unha bolsa de ambición de estudados, viaxa a poner en París. José Fina Carballas é xornalista. Faime unha fantástica entrevista. E a serie coloca a campaneiros, pinto, esqueletos, lixo, follancas, espantallos en tons grises e deixo a todos abraiados. Ali estaba Picasso, Paulo, Eduardo e Andra Benedetto, que mercou e cambio espantallo. Ofreceronme quedar en París, pero dixen que non. Eu quería volver a España e dar clase. Fun profesora de cerámica e de debuxo en Ávila e según facendo falcatruadas como cando entrei en bicicleta nunha iglesia en Arevalo que cara se lles quedou a todos. Aquel Madrid era moi divertido, xunto co chileno Pablo Neruda. Recollía materiais para os seus cadros. Fixen moitas amizades, como Miguel Hernández e o poeta ao que servín de inspiración, ou Joaquín Torres García, o pintor uruguaio de quen tanto aprendín. O verán de 1936 o verán de 1936 eu atopábanme de novo en Galicia, na praia de Beluso. Bueu con moitos dos meus amigos. Debuxaba xente mariñeira e moi bos do mar. Daquela colaboraba con as misións pedagóxicas, unha iniciativa para chegar á cultura. Toda a xente e xusto nese momento produciuse o golpe de Estado e comenzou a guerra. Os meus protexipos que rodeáronse de time que abusaron en Vigo, nas casas duns parentes. Chegando o momento, puídeme fuxir a Portugal
levo comigo as sorpresas e trigo o primeiro da serie do relixo do traballo. Está caindo ocorreuse cando vi unha manifestación en Madrid de xente que pedía pan. En Lisboa, embarco cara ao exilio en Argentina grazas á axuda de Gabriela Mistral. Bos Aires recébeme moi ben, pero ou estou moi triste e anosada. Por iso comezou a escribir artigos e dar conferencias contra as injustizas da ditadura franquista. Ali deixei moitos amigos e amigas, pero non esquezo. Volveu a pintora a combater a injustiza coa ledicia de vivir. Aquí no exilio atopou vellos e novos amigos, como Luis Seane, Rafael Diste, Eduardo Blanco Amor e pintor xentes do mar e simetrías. Viaxo a Chile e visto ao meu querido amigo Pablo Neruda na Illa de Pascua e gustoume con algas e tirámonos fotos. Despois eu mesma pintaría estas fotografías a do viaxando naquela viaxe. Quedei fascinada co océano Pacífico e comecei a pintar as series na natureza vivas nela aplica de novo xeométrica para combinar elementos mariños, cunchas, algas, estrelas de mar, que cores, que armonía. A natureza e as xentes do continente americano son a miña inspiración e coas ideas que trouxen do océano Pacífico pintou o meu primer mural na Argentina no cinema Los Ángeles en 1945 na Avenida
Son anos de moitas exposicións e conferencias. Non paro de viaxar. Nova York, París, Brasil, Bolivia. Expoño e debuxo máscaras e retratos nos que resalto a beleza da mestizaxe das razas. Detéñome agora nos rostros de mulleres. Mesmo hai quen di que son precursora de arte pop. E por fin, no 1960, volvo a Madrid. Ao chegar as miñas historias sorprenden tanto que poucos me creen. Pero a min tanto me ten, eu non deixo de crear Maruja Mallo. Velaquí me tedes nunha exposición miña a que veu a Andy Warhol.